Entre os climas fríos distinguimos dous: o clima polar e o clima de montaña. O clima polar atópase entre os círculos polares e os polos. Hai dúas rexións polares: a zona norte ou zona ártica e a zona sur ou zona antártica. Estas zonas son moi frías porque os raios solares chegan moi inclinados, polo que non quentan a superficie da Terra, provocando unha escasa subida das temperaturas. O clima polar é o clima máis frío do planeta. As temperaturas adoitan estar por debaixo dos 0 grados durante case todo o ano. As precipitacións son moi escasas e cando se producen é en forma de neve. A vexetación é escasa. Só nas zonas menos frías se desenvolve a tundra, formada por musgos e liques. Son lugares difíciles para a vida debido ao frío intenso e á dificultade para explotar os recursos. Polo que respecta ao clima de montaña, este é característico das zonas máis elevadas da Terra, como o Himalaya ou a Cordillera dos Andes. As temperaturas son moi frías durante o inverno e frescas no verán. As precipitacións son abundantes e a vexetación varía coa altitude e coa orientación. Así, nas partes baixas imos atopar bosques de folla caduca que dan paso a bosques de coníferas e despois a zonas de pastos. Nos cumes case desaparece a vexetación e predominan as rochas espidas.